Moi boas tardes, amigos e amigas do balonmán galego. Benvidos a unha nova emisión dende a canle de YouTube da Federación Galega de Balonmán. Nesta ocasión para vivir a final desta Final Four, desta fase de ascenso de segunda autonómica, primeira autonómica, que vai a enfrontar nesta ocasión a Proquideza Balonmán Loriga co Luceros B. E comigo acompañándome novamente Xulio. Boas tardes, Xulio. Que tal, Berto? Boas tardes. Outra vez, continuidade. Ahora sí, chegou xa o que o culmen, non? Este xa é o partido estrela do fin de semana para esta fase de ascenso, o sea, a ver quen ascende co Rasoeiro, non? Cos meus compatriotas mecos. Vemos aí hoxe un pabellón da Sangriña ateigado de xente, parroquia de Zana que ven a apoiar o Proquideza Balonmán Loriga, parroquia do Morrazo de nosos veciños que acudiron en masa, porque de verdad que sigue sin deixar de entrar xente vestida de azul de Cangas, que un gustazo, E que ademais son dous pueblos que non teñen nada que ver co balonmán, verdad? Non saben, non entenden de balonmán. Nin pueblos, nin comarcas, vamos, aí algo que non está arraigado nin moito menos, non se fala de outra cousa, non se respira outra cousa que non sea cocido, centolas e balonmán. Correcto. É fantástica entrada que temos aquí no famoso inferno da Sangriña, aquí na Guarda. E seguro que o espectáculo vai a ser bestial, Xulio. Xa antes de empezar xa está garantizado, porque si vai a haber batalla no campo, nas gradas xa hai. Leva 10 minutos habendo unha batalla descomunal entre bombos, gorxas quentando. Vamos, ambiente de balonmán, Que non se queixen os xogadores, porque o primeiro ánimo, os primeiros folgos os puxeron os seareiros, non se puxeron os aficionados. Aí temos a parroquia de Cangas apoiando os seus en riba dos seus rapaces. Na banda contraria, na grada contraria, a parroquia do Loriga. Vamos, as espadas xa en todo alto, os equipos esperando xa para poder pisar o 40x20 e disputar eses 60 minutos como mínimo. 60 minutos de balonmán, que vamos, o de onte foi bonito, o de hoxe xa na final de consolación foi fantástico. Sí, xa disfrutamos con esa primeira final de consolación que, bueno, xa nos fixo disfrutar, decantouse polo Atlético Guardés nos últimos minutos, marcador de 4 arriba, creo que foi o final, 29-33, pero bueno, que xa disfrutamos e agora vamos a seguir disfrutando. Isto xa lles vexo as caras aos xogadores como que queren ser campeóns todos, ¿no? Con esos nervios, esas... Sí. O desexar que xa que empece isto, que comence, que asubío o colexiado, que ven a chicha, ahora vengo... Esas mariposas na barriga, non? Dos enamorados do balonmán. Correcto. Dos enamorados do balonmán, cuidado que non se nos enfaden as parellas de ninguén aquí, Cuidadiños, enamorados do balonmán, máis ben, eu creo que aquí non somos enamorados, somos tolos do balonmán, Xulio. Sí, a verdade que, bueno, é unha enfermedad para que non queremos vacuna tampouco, pero disfrutamos, unha enfermedade que, bueno, deseamos que teña todo o mundo e non das outras. Pois aí escoitades nos micrófonos de ambiente, ese ambiente que vai a ser tremendo por parte dun e de outro equipo. Pois vamos a darse a paso a escoitar as alineacións. Vai xogar á dereita o Balonmán Loriga, vai xogar á esquerda o Balonmán Luceros. Escoitamos as alineacións de un e de outro equipo. Boas tardes, benvidas e benvidos ao inferno da Sangriña, onde imos disfrutar da gran final da Final Four, ascenso a primeira autonómica entre o Proquideza Balonmán Loriga e o Balonmán Lucero. A continuación procederemos a dar as alineacións de ambos os dous conxuntos. Por parte do Balonmán Luceros, 2, Javier Piñeiro. 6, Xian Fernández. 7, Rodrigo Novas. 8, Adrián Bernardes. 12, Javier Fernández. 13, Eloy González. 15, Iago Fonseca. 18, Iker Piñeiro. 23, Roberto Castro. 25, Manu Pérez. 31, David Pousada. 36, Adrián Pérez. 39, Rubén Augusto.
41, Iñaki Dacuña. 51, Yago Iglesias. 73, Berto Alonso. Adestrador Miguel Ángel Ferreira. Oficiais Domingo Dacuña e Ignacio Pousada. A continuación, Proquideza Balonmán Lóriga. Número 1, Xavier Crespo. 4, Jesús Vázquez Cito. 5, Manuel Currás. 6, Roy Sierra. 10, Nico López. 11, Cristian Espósito. 14, Daniel Currás. 16, Iván Fernández. 17, Iván Gil. 18, Breixo Pereira. 19, Miguel García. 20, Xavi Batán. 22, Óscar Couto. 23, Fabián García. 35, Álvaro Mourinho. 44, David Fernández. 45, Adrián Ferradas. 55, David Rodríguez. Adestrador Lolo Fernández. Oficial Brais Pardo. Árbitros do encontro, señores Alberto Rodríguez e Óscar Fernández. Auxiliados na mesa por Pilar Barbosa e Beatriz Pena. Delegado federativo José Carlos de Castro. E que triunfe, como non, o balonmán. Quedan aí presentadas as alineacións de un e de outro clube. Balonmán Loriga xogando de cor branco á dereita das vosas imaxes, xogando de laranxa e gris o Luceros B á esquerda. Xulio, que nos vai deparar esta final ademais de emoción? Pois nada, para empezar, aquí xa se están chojando pois un ascenso. Isto xa non é pouca cousa, xa é un partido para un ascenso. Polo visto onte, pois non sei, eu creo que por parte do Luceros Manu vai a ser un referente. Lóriga, por outro lado, si corre, vai a ter tamén cousas a favor. A ver si plantean os mesmos partidos que plantearon onte cos adversarios diferentes. A ver. Cada un ten o seu guión de partido marcado, cada un ten o seu estilo. Uns visto de onte o Luceros confiando moito, sobre todo nese ataque posicional. O Loriga onte, bueno, pois a portería de Iván foi para min clave nesa victoria, porque foi quen fixo ir incrementando pouquinho a pouco esa vantaxe, incluso non deixando con varias paradas entre ele e Daniel Currás a portería do Loriga, non só Iván, o feito de que non puidese fraguar esa remontada, esa remontada do Sanxenxo, non? E aparte, bueno, a aportación de Roy, esa forza, esa determinación que ten a hora de atacar, pois para mí vai a ser tamén un aspecto clave do Loriga. E como ti dis no Luceros, bueno, destacar a Manu, ese rapaz, como dicíamos onte, que vai ser internacional de balonmán playa, é internacional en categorías inferiores na selección española. Xogador que xa tivo bastantes minutos, coa edad que ten en Asobal. Bueno, pois como para non ser un xogador clave neste equipo, pero bueno, Luceros destaca sobre todo polo bloque, non é... Sí, claro. Non é un equipo de individualidades. Correcto, pois nada, a ver tamén o que lle se influye a cada un, pois os nervios eso de que este xa un partido para a final, inda conte tamén era eliminatoria, pero bueno, hoxe xa non hai máis. Pois agardando xa a que subía, aí está o primeiro subido e vai a ser o balonmán Loriga o que teña o primeiro ataque de todos para tratar de abrir a lata do electrónico da Sangriña. As gorxas de uns e de outros afeccionados xa a punto de caramelo, de neve, creo que de todo, non? O público xa está ao contraataque. Xa saleu o contraataque os do bombo. E agora a ver que pasa cos rapaces. Pois aí temos atacando Loriga. Roy nese primeiro 1 para 1, ven o cruce buscando ese primeiro lanzamento. Miguel ben detido pola defensa do Luceros. Aí vemos a repetición. Roy ven o cruce, aí ese quedou un ganchón de Adrián Bernárdez sobre Miguel García.
Esa primera línea formada no Loriga por Roy, Miguel e por Nico. Roy que ahora que vaya a jugar a 2 para 2, habilitando a Nico, un balón que le queda un poquinho atrás. Ay, o erro, aí no pase, trataba de apoyarse nuevamente en Roy. E vengo primeiro ataque para o Luceros B, Iago Bernárdez. Aí está Adrián ben parado, Adrián Bernárdez polo defensa do Loriga, neste caso foi Óscar Couto quen o parou. Declaradas as intencións de un e outro equipo, as defensas van a ser fuertes. Sí, sí, aquí non vai haber amigos, A ver. Alberto tratando de sacar o seu pivote, Alberto buscando balón cara ao extremo, a zona de Javier. Alberto nuevamente, Adrián Bernárdez que se levanta o primeiro lanzamento, peta no pau. E vai ser balón para Loriga. Novo ataque, balón para Loriga. Aí vai Roy, potencia o que dicíamos, balón fora de Roy. Pois sí, señor, que potencia, xa na primeira chojada que arrastrou con moita potencia tamén a esos 2-3 do Luceros, e agora arrancaba pola súa calle, un contra un, e potente. Fallou un pouquiño a eficacia, pero a potencia xa non las ten demostrada. Pois sí, o balón vai haber cambio agora de balón despois de irse pola banda. Creo que incluso hasta colleu a porta, Sí. Co calor que vai, creo que o balón colleu a porta para fora. Pois si non lleven mal, un refrigerio. Pois despois do cambio de balón, no ataque do Luceros B, Alberto ordenando no centro, Adrián Bernárdez na esquerda, e Iago Fonseca na dereita. Adrián que é o que se levanta, Iago dando un pasiño atrás, esa defensa presionante da Loriga sobre os segundos. Iago novamente lanzamento, ben defendida pola defensa, polos centrais do Loriga, por Roy e por Óscar. E nova opción, velocidade que lle pon Alberto, docou aí Iván, quere salir a contra, e ven a contra de Iván, o balón un pouquiño longo cara a Fabián. Xa sabemos que Iván non se vai a cortar un pelo en canto vexa un resquicio de posible contraataque. Ali vai, carga escopeta, enfila o caño e contraataque. Pois no ataque de Luceros, puño arriba desa man esquerda de Alberto Alonso. Adrián que se levanta, peta novamente do pau. Sí, pois 2 paus xa para Luceros. Ben Nico poñendo a directa, falta en ataque que lle consigue forzar Iago. Javi directo cara a Adrián Bernárdez, se queda o balón a Iván. Sí, señor, aquí intensidad e velocidad. Para jalear máis ao público ainda, que xa non aí a velocidade que lle imprimía a Nico, que ben se puso, que ben se interpuso aí Iago. Sí, moi ben. Para forzar esa falta en ataque a Nico. E vivindo o ambiente de balonmán aquí na Sangriña. Cando me gusta, si o balonmán cando hai este ambientazo, Xulio. Desde lojo, cando o público está así de activo, pois encantados. Más fantástica reviravolta e a chapa de Adrián dentro da área. Fantástica finta aí de Miguel García, que sacou un 7 metros. Por ese blocaxe dentro da área de Adrián, vemos aí a repetición como chega, esa finta en xiro, Adrián que chega. Sustiño, pero no, pero en todo caso, liña de... En todo caso, 7 metros, porque vai ao brazo ese blocaxe, máis típico de balonmán playa, non? Sí. Cristian a crucete, aquí ninguén quere marcar. 4 minutos, Berto, estamos disfrutando con 0-0, Pois como onte, Eloi salindo os penaltis, dicindo veña a marcar a ver si sodes capaces. Non lo toqué, pero non me importa. Palito de acerto para Eloi aí claro, na portería. Apuntou ben Cristian, aí o pau. Sí. Ben Iago Fonseca en bote, querendo zafarse da defensa, balón cara ao extremo, cara a Roberto, escapa o balón, queda o balón novamente a Alberto Alonso. Iago para Adrián Bernárdez nesa finta de brazo. Adrián que un tío altísimo, que con unha envergadura que cuidado. Ben non saben os defensores do Loriga, ben que tuveron Iago que ir non dous. para un, nova falta, e así mira, agarrado, soltou o balón aí a Rubén. Intensidade, Aviso de pasivo
Adrián Bernárdez, levántase, chapou a defensa do Loriga, sigue o balón e sigue o pasivo para o Luceros B. Roberto para Alberto, ten que xogala Alberto, parada novamente de Iván. Moi ben Iván aí, nese rectificado. 5 minutos e medio, 0-0, como dicía Xulio, disfrutando moitísimo, Sí, señor, a pesar de o 0-0. Bueno, ao fin e ao cabo é un empate, non? Marcador apretado. Nico, xogando con Roy. Roy que vai buscar ese 2-2, lanzamento en apoio, tocou unha defensa, Javi quere sacar a contra para Iago. Sí. Aí ven Adrián, o primeiro gol, o gol de Adrián Bernárdez. Tremendo pase de Javi. Tremenda recepción a unha man, girándose. Qué bonito. O primeiro xa de factura bonita. Abriu a lata xa por fin o Luceros. O marcador electrónico do Loriga sigue a 0. Miguel sacándose o extremo, Nico recibiendo nuevamente Miguel, ven esa trayectoria longa, Nico buscando cara al lado derecho, parada de Javi, que va a querer sacar a contra Javi nuevamente, balón para Roberto para Adrián, o Pau nuevamente, e vai ser golpe franco. Moi ben replegado ahora por parte do Loriga, porque era un contraataque moi franco aí para Luceros, e replegou moi ben sin facer, pois eso, pena máxima, 7 metros, que non era fácil. Iván, que como siga así vai me deixar sin papel outra vez, Aí está a penetración de Alberto, non hai nada, nin penalti, nin golpe franco, salindo xa rápido aí o Loriga. Nico con Miguel en bote, querendo encarar a Alberto. Nico con espacio, balón para Roy con potencia e o gol de Roy. O John Dere do Loriga. Qué recurso tuvo ahora aí Roy para cambiar de man. Ai, o erro aí no pase. Buscando extremo. Que ainda non chejara, non? Sí. Hubo máis rapidez no pase que no físico. Correcto. Loriga ahora tomando un pouquiño de pausa. Nico ordenando os seus compañeiros, 2 dedos arriba nesa man esquerda indicando nova xogada. Roy con Nico. Desdobla o extremo esquerdo. Se cruce con Miguel, querendo asistir ao extremo que se desdoblara. Adrián que consigue sacar o balón sin chegar a pisar. Ahora hai Adrián Pérez o que corre. Adrián o lanzamento. Gol de Adrián Pérez. Como sacou Adrián aí ese lanjetazo en carreira. Bo gol de Adrián nese armado intermedio. Cando levamos 8 minutos. 1-2 no electrónico da Sangriña. Disfrutando desta final, da fase de ascenso a primeira autonómica. Recordade, o gañador desta final leva un pasaporte para xogar a primeira autonómica do ano que ven. Casi nada o premio. Sí, señor, premio máis que dabondo. Pasos que ya subían aí a Miguel. Sale Adrián para outro Adrián. A conexión entre o Luceros e nova contra de Adrián Pérez, que consigue o seu segundo gol. Terceiro pero o seu clube. Aí está a parroquia canguesa en pé. Incansables. Se de verdade, se non disfrutastes de algún partido da Sobal con eles, dende aquí vos invito a ir, porque ao final vadevos a enganchar ao balonmán, vadevos a enganchar a esa enerxía que transmite esa marea azul, que é incansable, Ainda que non se pode manipular o marcador desde a grada, sempre é influinte, pero que a festa está garantizada, Sí, a que non lle guste o final vai dicir, eu volvo simplemente polo que acabei berrando, pola adrenalina que soltei, por todo que arrodea a eses partidos. Ni máis ni menos. O mismo que aquí no Inferno da Sangriña, cuidado. Aquí non lle vamos a contar a nadie que se o sabe. Iago para Adrián Bernárdez. Adrián, un para un, levántase a parada de Iván. Iván moi seguro aí neses lanzamentos exteriores. Ven Nico poñéndolle velocidade, non hubo pasos, pedía pasos a Parroquia Canguesa, que ben se girou aí Óscar. A parada de Javi, ven unha nova contra Adrián, así que ven o repliegue de Roy. Que lucha tan bonita para facerse coa posesión dese balón. Parada impresionante tamén de Javier Fernández.
contraataque rápido e que lucha de titanes. Mira que se prepara en la línea de cambios. ¿Quién está preparado, Julio? ¿Quién está? LeBron James. Preparados, que venga LeBron James de la línea. Odezano, Miguel. Que lección nos dou onte de xogo en bote, de recurso de lanzamento, de todo, David. Foi espectacular. Preparado na sana banda para os primeiros cambios no equipo de Lolo. Nico buscándose 2 para 2. O lanzamento de Nico, parada de Javi. Queda o balón para Roberto e novo ataque para Luceros. Pois sí, os porteiros que están declarando que para meter gol van a ter que facer o máximo esforzo posible e ter menos puntería, ¿no? Sí. Porteiros opositando a ese famoso mellor xogador. Vamos a poñelo como MX. En vez de MVP, vamos a poñelo máis en xebre. MX, mellor xogador. Ahí está, Iago buscando a penetración. Vai a haber 7 metros na penetración pola defensa interior de Roy. Sí, pechara ben Roy, pero... Vemos aí esa na repetición o cambio de ritmo e a axuda de Roy, en la que leva os brazos arriba. Sustiño, pero 7 metros que subiu o colexiado na liña de 7. O lanzamento, Iago Iglesias, o primeiro gol para o xogador do Luceros B. Distancia de 3, Loriga 1, Luceros B 4. A parroquia de Zana aí enfrente a todos, querendo axudar o seu equipo, animando. Todavía queda moitísimo tempo, como dicimos sempre. Esta distancia non é ni moito menos definitiva. Para nada, sobre todo a estas alturas do partido que ainda acaba de empezar. Roy non parou o lanzamento, peta no pau, sigue danlle a ventaxe, pero al final conceden ese golpe franco. Daban a vantaxe porque lle caía o balón nas mans a Roy, Sí, devolvíalle ese rechace. Nico Roy, a penetración entre 1 e 2, faltan ataques que ben aguantaron aí Adrián e Roberto. Echaron moi ben aí entre o Vemos lateral. na repetición como chega, ben Adrián, ben Roberto, que ben defenderon os dous. Sí, aí Roberto pechou moi ben. Nova opción de ataque para Luceros B para tratar de irse de 4 goles. Distancia ahora de 3. Alberto co pelota. Adrián con Iago, Alberto nuevamente buscando 2 para 2, levántase. Adrián Bernárdez, bestial gol. Sí, pero moi ben chojado por esa primeira línea, E aí Lolo que se ve obligado a pedir o tempo morto. Imos a escoitar ao adestrador do balonmán Loriga. Lo primero, cabezas arriba, hostia. Falta todo el partido aún. Lo segundo, Álvaro, Cito, Roy, Fabián, David y Espósito sigues atacando con el cambio. Vamos, Roy, abre el campo, pon pivote, entre 1 y 2, mete circulaciones y con el pivote en el medio, hacer las permutas, irlos a buscar. Hay que seguir, hay que salirle a tocar al 8. No puede llegar ahí. ¡Vamos, me cago en Dios! Aí as verbas do adestrador de Loriga, poñendo un pouquiño de orden, puntualizando certas cousiñas, eses cambios, esas permutas, a ir a levantar a defensa, leválos e movelos, non? Habilitar un pouquiño espacio tamén para o pivote. Sí, ordenando un pouquiño xa desde o principio, dixéndolle que queda todo partido, como é verdad. Esta distancia un 5 non quere dicir nada. E despois eso, que haxa un pouco máis de movimientos e que busquen o pivote, que poñen o pivote no centro e que o busquen despois de facer un par de permutas. Ben, pois a ver que tal lle sentou aquí a charla os xogadores do Lóriga. En defensa tamén lle decía que estuveran un pouco máis finos tamén aí con Adrián, que non lles deixen poñer o pé en 9 metros en carreira. Jesús co balón, Roy, o bote, a penetración de Roy, que todo potencia Roy. Sí, señor, Roy. Roy, que o mínimo oco vais a tirar, Sí, no, ademais de peito, non vai a quitar a cara de diante para forzar esas
esas intencións de gol. Pois 13 minutos e medio atacando novamente Luceros B. Recibe ahora Manu. O roubo fantástico bonito de Jesús. Ven Jesús en bote. Jesús. Gol superando a Javi. Muy bien, Jesús. Cuando estaba apareciéndose ahí a pelota saltarina, mira en la repetición. Ahí quedaba el balón atrás. Pero bueno, rectificou moi ben, porque era moi fácil facer dobles, intentar collela de novo. Bueno, tuvo que saltar a contrapé un pouquiño lonxe, pero afinou moi ben. E sobre todo ese corte de impares que nos gusta tanto, ese. Manu, no bote, zafándose do seu defensor. Balón fora, o lanzamento de Manu, aí vai Iván. Tom Brady, o pase. ¡Qué pase de Tom Brady, Iván! Fantástico pase para Álvaro, conseguindo seu primeiro gol. Xa dixemos que lle costa menos cargar a escopeta e disparar. Que vamos, moi ben buscado aí. Bo gol aí de Iván. E opción de ataque novamente para Luceros. Alberto sacando a Rubén. Manu, vai ser Iago quen divida. Aí está no lanzamento, a parada novamente de Iván. Rubén que queda para o reseite, consigue o balón para o seu equipo. Manu novamente para o extremo, quere percutir aí o extremo esquerdo. Ben parado aí. Moi ben a defensa aí do Lóriga, Grapado aí por Óscar. E nova parada que hai que anotarlle aí a Iván. Aí vai Berto querendo zafarse. Novamente ben parado por Roy. Intensidade nun e noutro equipo fantástico. Aquí ninguén vai a regalar nada, No, xa vexo que as intencións declaradas xa desde o principio. Languetazo de Alberto, parada novamente de Iván, aí vai. Novo pase, a man de Jesús, sí, gol de Jesús. Medio gol de Iván, Sí, señor, pero bueno, cómo se repuso tamén dese toque aí na caída de Iago, intentando roubar, pero que ben se repuxo, Espectacular o pase do porteiro. Sí, señor, que isto sí o teñen ben estudiado e ademais é o choco que lles favorece. Sabimos onte que correndo nos primeiros minutos a Sanxenxo fixeronlle un buraco aí no marcador. Manu habilitando o balón cara ao extremo. O lanzamento, nova parada de Iván, xa estaba buscando outro pase. Iván, está quente ahora Iván, Momento do porteiro. Recibindo aí David, mira o balón. LeBron James asistindo a línea de 6. Sí, o golazo de Expósito. Estáse gustando Loriga, está querendo poñerlle máis. Mira, parroquia do Loriga, como se ven arriba, sí señor. Como estaba o marcador fai 5 minutos, Berto. Estaba o marcador, unha distancia de 1-5-1, ahora 6-5. Aí, Alberto con Iago, escapa o balón que lle escapa tamén a Manu. Iago querendo a penetración, falta en ataque na penetración de Iago, ben forzado por David. Iván xa querendo sacar aos seus compañeiros. David en bote, imprimindo unha marcha máis. Chega David. A parada de Javi. Quedoulle reseite a Óscar e gol. Gol de Óscar e o Loriga que está de momento on fire. E ten que pedir Miguel Ángel, o adestrador do Luceros, o tempo morto, imos a escoitalo. ¡Ey! ¡Hostia! ¿Qué os dije antes? ¡Que me escuchéis rápido! Lo primero... El cambio ataque-defensa, solo defiendes. Tú te quedas en ataque y en defensa. Más juntitos en el centro, ¿vale? Cuidado, cuando te vais al centro, Bernie, no retrocedáis, tenéis que salirle. Los dos, Rubén, tenéis que salirle más, no vayáis hacia atrás. Y juntos, allí, cuidado con los pases arriesgados, más sin balón. Y para abajo, primero aseguramos aquí y después corremos, ¿vale? Que no nos corran, asegurar todos los pases, ¿vale? ¡Venga! As verbas aí de Miguel Ángel aos seus pupilos, pedíndolle sobre todo seguridade no pase, non arriscar tanto,
axustar esa defensa e correr para atrás, porque ahora mismo Loriga imprimindo moita velocidade, Además fan moito daño correndo, coas paradas de Iván, si teñen capacidade de correr e espacio, non van a dudalo, e aí sí que fai moito daño a Loriga, Moitísimo, moitísimo, aí o que fixo reducir a distancia e poñerse por diante o balonmán Loriga. Bueno, si estou dicindo Loriga, pero que me disculpen, os paisanos, porque a veces me sale Loriga, pero bueno. Manu Pérez con Berto, Adrián Pérez, Manu recibiendo, ahí Dios, agarrándose, tirándose a todo, intensidad en esa defensa por parte de Álvaro. Nuevamente balón en movimiento, Manu con Rubén, Manu, una penetración, sacó balón para Baixa, nueva parada de Iván, queda balón para Loriga que quiere correr. Vendaman de Jesús, va a parar ahí. Balón para David, que esconde a pelota. Iván que sigue o seu. Sí. Para aí está Jesús, o lanzamento de Jesús. E o Loriga aproveitando, porta aberta, Raposo Galiñeiro. Mira, aí temos. Roy collendo. Y con ese pequeño amago que ven o fixo. Pues nada, Luceros que está un poquinho en sequía ahora mismo no ataque. A ver cómo se resarce de este momento. Adrián Pérez para Manu encarando, balón bien recibido por Rubén y el gol de Rubén en la línea de 6. Muy bien repartido ahora por Manu, que veu ben ese deslizamiento ahí de Rubén. Ataque pausado, ataque lento ahora do balonmán Loriga, tomando un poquinho de folgos despois dese arreón a correr que tiveron antes. Camiño do minuto 19 deste primeiro acto. Aquí os únicos que non collen folgos son os aficionados, de un e de outro equipo. Ben, que ben roubou Adrián Bernárdez na contra, Adrián. Gol de Adrián Bernárdez. Golazo, ven aí o roubo do xogador do Luceros, poñendo 8-7 no luminoso da Sangriña. E os decibelios que non baixan, xa non digo de que suban, que non baixan, Xulio. non baixan. Sabemos o incansables que son, conocemos máis os de Cangas, evidentemente. Fantástico gol nesa penetración que ten un tren inferior con unha potencia descomunal aí, Roy, Sí, fai uso dela, cuidado. Pasos laterales moi longos, gañando moi ben o espacio. Pois poñendo 9-7 no electrónico. Aí vai Adrián Pérez, Manu que ven o amago, vai a haber 7 metros e 2 minutos para Fabián. Fantástico amago de Manu. Sí, Manu aí tamén a rapidez que ten. E vemos a repetición como chega. E ese tocou coa perna, toque, ese pequeniño toque aí de... Nesa basculación aí do defensa, chega un poquinho tarde, non ten o corpo diante, entón ese contacto coa rodilla. 2 minutos. Pois ven novamente Iago, o lanzamento de 7 metros, esperando polos colexiados, a subían un primeiro amago Iago, lanzamento e o gol de Iago. Enjañou moi ben agora Iván. Levando o corpo a un lado e o balón axustando ao lado contrario. 9-8, 20 minutos, 12 segundos. Sale aí o campo, hai cambio no centro. Sale Breixo na central de mandos do Proquideza, balonmán Loriga. Sacando a Óscar, vale ir a portería o equipo de Loriga. Breixo novamente non para un, Jesús, boin para aí de Adrián, querendo forzar. Chega o balón a Óscar Couto e o gol de Óscar Couto. Esa inferioridade de Loriga. Pois sí, ahora favorecelle un pouquiño ese bola saltarina, que aproveitou aí moi ben Óscar, 18, sigue comandando electrónico balonmán Loriga. Alberto ahora comandando ataque do equipo do Morrazo. Adrián sacando a Roberto para que se desdoble. Alberto con moito espacio, balón fora, como intimida Iván, Sabes como saleu Iván a por él, Eso fai que, claro, que falla precisión despois do lanzador do Luceros.
Pois novamente Valeira a portería Balonmán Loriga nesta inferioridade. Volve a salir Breixo aí na central de mandos do Balonmán Loriga. Roy no lado dereito, Jesús no lado esquerdo. Breixo con Roy. Vai a sacar de novo aí o pivote para iniciar o cambio de ritmo. Óscar queda sin balón, golpe franco. Pedía algo máis aí a parroquia do Loriga, con machucha, Qué conectados están, Aí sí que non hai que pedir intensidade, xa traen. Machuchan, sí señor. O desdoble aí do extremo. Breixo querendo percutir, aproveitándose de bloqueo, pero zafouse ben Rubén. E entre Rubén e Iker conseguiron. Jesús que ven a finta de brazo, a parada de Javi. Nova parada de Javi. E opción nesta superioridade de novo para o Luceros para recortar distancia. Aí está Alberto, se recuperou a igualdade. Aí. Sí, deportividade entre uns e outros buscándose. Sí, que haxa pique, pero deportivo. A intensidade, pues sí, é verdad que, bueno, que Óscar lle puxo intensidade aí nesa acción, pero bueno, xa foi recriminada e xa foi sancionada polos árbitros, nada que... Pois nova superioridade para o Luceros. Alberto, lanzamento en apoio fantástico. Moi ben, Alberto. O gol de Alberto Alonso, poñendo 10-9 no electrónico. Novamente nesta inferioridade volve a valeirar a portería Lolo. Quien sale ahora no pivote es Xavi Batán. Moviendo balón, Balonmán Loriga. Jesús con Breixo. Ahí ese defensa avanzada Adrián sobre Roy. Jesús que va a ser o que divida. Correndo pivote, aviso de pasivo, Breixo. Escapa yo balón, uy. Golpe na faciana. Totalmente involuntario de Iker. De 2 minutos vai a haber para Iker. Mirábamos aí ese impacto na repetición. E igualanse as forzas. Pois sí, foi un contacto así un pouco fortuito, evidentemente, pero foi un pouquiño aparatoso. Colleu así un pouco na cara. Doblou o cuello para atrás, pero bueno, vemos que non, que por suerte non hubo máis feridos. No. Atacando con un xogador máis Balonmán Loriga, roubou Manu, portería Valeira. Le rodaba ese balón para querer salir, Con qué facilidad Manu, con qué tranquilidad desde a súa casa. Aí o vemos aproveitando. Tuvémonos máis medo en que non, o sea, máis suspense si entraba ou non, que o propio Manu, que estuvo tranquilo en todo momento. Manu, un xogador impasible, eu non mirei nunca nervioso. ¡Qué parada de Javi! Espectacular a parada de Javi, o balón que vai pola liña de fondo. De libro para enseñar, man e pé arriba. Qué bonitos porteiros, Fantástica qué espectáculo dan os porteiros. Atacando Luceros. Alberto para Manu, habilitando balón para Xian. Sí. Y Soudi o colexiado. Mira, Iván sacando yo para Lebrón. ¿Cómo va Show ahí? Pero queda yo balón a David que sigue. David, esa parada de Javi. Nova parada de Javi Fernández. Pero cómo, contorsionista David o qué. Mira, aguantando paralelo Chan, aguantando en todo momento lanzamiento. Pero ahí estaba Javi para decirle, che, primero pasa por mí si eres capaz. Aguantó muy bien, ahí ese rectificado potente, pero muy bien aguantado ahí por Javi. Ven atacando ahora Adrián, ven dividido. ¡Ay, qué ven! Vaya parado de Iván nuevamente. Y vaya a ser golpe franco por la interferencia de Roy. Nese lanzamento, pero Iván que sigue, mira aí, a parada de Roy, como ya aguantó, facendo Cristo aí. Pois, como están os porteiros, Sí, un e outro manos a deixar sin espacio, Xulio.
Viñamos dunha final de consolación cun ritmo de golear tremendo, e este é máis comedido, pero aí vai Manu, outra parada de Iván que dá o balón a Xián. Nova opción de ataque para Luceros. Sí, pero para Iván apuntada, Sí, eleva 10. Aí o gol de Alberto Alonso. E Segundo alternativa no marcador. O Luceros empeza marcando distancia, Lóriga reacciona e se pon por riba, e agora é o Luceros outra vez o que lle dá a volta ao marcador. Javi buscando esa penetración, ese 2 para 2 co pivote, non atopou o pase. Aí vai, novamente Breiso, en bote, habilitando balón a pivotes, que apoye balón, quen chega, David, a parada novamente de Javi. Sí, señor, como están. Espectáculo dos porteiros. Pues sí, señor, Javi, como está. E como se botan os balóns, eses balóns divididos que quedan aí botando na área, os xogadores de campo, como se botan a por eles, chojándose o físico. Tremendo, atacando nuevamente Luceros B. Rubén para Adrián, recibe Manu Pérez, que se levanta con facilidad, ahí estaba Iván, e queda o balón a Jesús. Sigue o balón en xogo e aí está, queda o balón para Loriga. Como esperou aí, Iván por ese lanzamiento de Manu, potente. E iba con boa dirección, pero dixo Iván, será el siguiente. Sí, Iván, que entre paradas e paus, 15 accións afortunadas para él, Javi poniendo velocidade, David querendo zafarse, quería sacar ese balón polas costas cara ao extremo, pero ben parado por Iker. Intensidade e as defensas que non baixan, A intensidade nas gradas e intensidade no 40/20. Nico vai a querer sacar a Roy, quédase sin pases, aviso de pasivo, chega a Roy, ollo que este non vai pesar Jesús, buscando a penetración, ese toque de Iker. Le pitañe, falta en ataque no bloqueo. Faltan ataques sobre acción de Manu. Pois opción de Luceros B. Quedan pouco máis de 2 minutos para chegar ao descanso. Manu no centro ordenando xogada. Alberto e Adrián flanqueando a Manu nos laterais. Xián que quen recibe. Manu. Cambio de ritmo aí xa. Alberto para Adrián. Finta de brazo Adrián. Gol de Adrián Pérez. Moi ben Adrián, que lle deixaron ese espacio, ese un contra un, a defensa un pouquiño pois pejada a 6 metros, non? E aí defineu perfectamente Adrián, Atacando balón Loriga. Menos de minuto e medio para chegar ao descanso. Nico en bote. Con Jesús, chega Roy. Jesús, ven esa defensa adiantada do Luceros. Balón extremo, Roy, ben defendido por Adrián. Roy o lanzamento, ¡qué violencia! ¡Qué violencia en ese lanzamento de Roy! Pero o sea, que non foi en salto, vamos, o sea, foi no segundo paso. A repetición, aí vai, zafase do defensor, arma o brazo. Quedou tremendo esa portería da Sangriña. Ataque de Luceros, quedan 40 segundos. Adrián Pérez en bote, levanta ese balón que se lle escapa. Iván xa buscando ese pase. Ao final dixo, tranquilos, vamos a quedarnos co balón ata o final, quedan 30 segundos. Nico ordenando os xogadores, 20 segundos para o remate. Javi con Nico. Roy novamente. Jesús, Nico. Sacándose o extremo, Álvaro. Aí está unha rusa, se antes amigaramos, aí ven outra máis. Sí, señor. Outra máis, Julio. Sale a rusa, E Adrián querendo buscar ese lanzamento, non o conseguiu. Sí, señor, como camuflaron aí esa rusa, que bonito. Fantástico ese último gol do Balonmán Loriga.
Cando chegamos ao descanso deste intensísimo partido entre Proquidieza e Balonmán Lorigo, recordamos 11, Balonmán Luceros B 12. Xulio, que podemos dicir? Porque visto, creo que as palabras van a quedar cortas, ¿eh? No, vamos a ver, hai que estar aquí e vivir o que podamos contarnos. Pode parecer que é unha apreciación nosa, non? No. Partido intenso, partido de alternativas, nada que decir, disfrutando moito. Pois imos tomar un respiro, mentras tanto vimos outra vez con as imaxes de baile, Broadway aquí todavía na Sangriña. Sí, non marchedes, que vale a pena. E disfrutade porque vale moitísima pena. Vémonos nun rato. Centro de Danza da Guarda.
Imos colléndose a sitio todos para disfrutar de esta segunda parte deste espectáculo do balonmán da Federación Galega. Final da fase de ascenso, un pasaporte para xogar a vindeira temporada en primeira autonómica en xogo. Casi nada e o espectáculo está servido, Xulio, que fantástica primeira parte vivimos, Por suposto, tardouse un pouquiño en abrir a lata, pero non nos defraudou, marcador un tanteador un pouquiño baixo si queres, pero estamos disfrutando de accións individuales, colectivas, estámoslo pasando de maravilla, marcador totalmente aberto. A ver, que máis se pode pedir? Que a segunda parte, estos últimos segundos 30 minutos e últimos desta Final Four, pois que siga igual, nada máis. 30 últimos a priori. A priori. A priori. Cuidado, a ver si vamos a ter a sorpresa de que como nos está gustando tanto, danos un tempo de prolongación. Que nos fajan ese... O favor. Ese detalle con nós, ben claro. Pois aí temos xa os xogadores na pista. Este primeiro ataque da segunda parte vai ser por a Luceros B. Manu no centro, con Iker e con Iago que ataca aí, buscando ese primeiro lanzamento, ben defendido pola defensa do Loriga. Le pongo o balón en movimento. Alberto que lle pide ao xogador do Luceros que ten que sair de 9 metros para facer ese saque. Ves, vai a sacar o final a escuadra o Cartabón, Sí, señor, Alberto aí impoñendo todo o reglamento. Pulker, ben parado pola defensa. Pero sí, Alberto aplicando a norma. Sí, con pulcridad esa actitud. A ver, non pode ser de outra maneira. Iker, lanzamento, volve a tocar Iago. Adrián Bernárdez que recolle o rexeite. Pues sí, abreuse a lata ahora antes nesta segunda parte. Bueno, para o Luceros. Pois novo gol de Adrián Bernárdez despois desa parada de Iván que sigue o seu, sigue sumando. Roy buscando balón para línea de 6 metros. Ben defendido por Iker. Adrián, balón para Roberto. E o gol non é Roberto, Iñaki. Que boa. O gol de Iñaki. Boa finalización ahora esa transición, ese ataque en primeira oleada do Luceros. Que bueno, colleu aí xa 3 goliños, Distancia de 3, pero aquí ninguén se vai render. No, por suposto, ainda moi pronto. Roy recibindo, impoñendo un poquinho de velocidade. Balón para Nico, quere zafarse desa defensa de Iker. Balón cara ao extremo. Nico novamente, balón para Roy que abre para o seu lado esquerdo, quere zafarse ben o lanzamento. Nova parada de Javi. Nova parada de Javi, aí ven o Lucero sin tempo que perder. Iago, falta en ataque. Ben forzada por Roy e atacando xa Loriga. Roy poñéndolle un poquinho de potencia, de velocidade. Balón cara ao lado esquerdo. ¡Ai, que man sacou Iñaki aí! Sí, señor, moi ben. Esas mans aí arriba impedindo ese pase, esa continuidade ao extremo. Moi ben, Iñaki. Pois aí vai atacando novamente. Balón a Loriga. Nico dende o centro. Aí vai buscando a Roy. Oh, que ben iba ese pase. Buscando pivote, non puido atallar Óscar. Balón para Iago. Chegou Nico. Sí, señor. Que bo balance defensivo de Nico aí. Sí, señor, Nico. Aí robando. temos a pase de Javi. E mira como se estirou aí o sustiño para chegar. Fantástica, fantástica acción de sacrificio de Nico. Sí, para non facer pasos ou algunha na caída, algunha outra infracción. Solta balón rapidamente a un compañeiro. Moi ben, moi ben. Nico no 2 para 2 co pivote, quere zafarse, lanzamento, nova parada de Javi. Partido de porteiros. Sí, no, a ver. Están tendo moita bueno, moito tino, están intervenindo moito, intervenindo. Entendes? Intervino, nada. Vale. Momento directo, momento de Luenga me traba. Aí está. Adrián, xogando con Iago. O que recibe Iker, lanzamento de Iker dende abaixo, superando a Iván.
Sí, señor, muy potente ese. Gol de Iker Piñeiro. Ben Roy, Nico buscando balón cara ao lado dereito a Fabián, pero non conseguiu que chegar ao seu destino. Nico buscando 2 para 2 con Óscar, vai no parar aí Roy. Nova opción de ataque para a Loriga. 4 goles abaixo, equipo branco. Sí, igual que na primeira parte tamén empezou o Luceros. Ahí ven Nico, boa penetración de Nico López, primeiro gol para él. Nos 4 minutos e medio que levamos deste segundo acto. Sí, decía que tamén na primeira parte o Luceros pois encarrilou mellor o marcador ao principio, pero despois o Loriga supo repoñerse e doulle a volta, así que nadie se fíe, que No. Aquí puede estar escrito, pero borrase todo enseguida, no hay problema. Iker, nuevamente lanzamiento, ya estaba Iván ahí esperando. Iván, ahí va, y Tom Brady. Ese pase, igual que en la primera parte, falló primero, el resto no falló, Así cuidadiño. Ahí ven, ahora Iker, balón cara ao extremo, balanza defensiva ahí de Fabián. Generoso no esfuerzo ahí Fabián, viendo a correr de otro lado. Fantástica acción. Este a mostra de que nunca se pode deixar de pelear e deixar de luchar por un balón. Mellor mostra imposible. Sí, balón Loriga atacando nuevamente. Nico para Roy. Ahí va Roy desde fuera. ¡Qué golazo! ¡Qué potencia de Roy Sierra! Sí, señor, potente ahí Roy. E además que non lle costa nada cambiar de man para orientarse a portería, o sea, bota con unha, recepciona con outra. Faina moi fácil, Sí. Parece fácil isto. Manu con Yago, recibe Iker, nuevamente Yago, no 2 para 2 con Adrián Bernárdez. Cortou Fabián, imponiéndolle velocidad a Jesús, Jesús con Nico, que ven, que listo estivo aí Manu, Qué listo estivo Manu ahí, poniéndose diante, mira repetición, ahí va o pase de Jesús. Ya estaba ahí, corpo diante, brazos abiertos, pes no chan. Antes de que Nico girara xa él estaba coa posición ganada. Sí, señor. Pois no ataque do Luceros de distancia de 2. Manu ordenando a seus compañeiros, vai a sacar aí a Adrián. Aproveitouse de coller a porta aberta. Sí, señor, Manu. E xa sabemos que cando Raposo anda solto e a porta aberta, as galiñas son as que perden. Sempre. Pero que listo Manu aí, se arrastra aí do pivote salindo. Falso cruce. Foi falso de todo, traicionero. Moi ben, hai que aplaudir a eficacia aí de Manu ahora. Nico, no 2 para 2, buscando a Roy, consigue o seu destino. Jesús buscando hacia afuera, Roy, lanzamiento bestial de Roy. Esto foi unha de repetición, Gacheto brazo. Bestial por debaixo das pernas de Javi. Que potencia, non solo no tren inferior, Qué maravilla de xogador este Roy Sierra do Balonmán Loriga. Como aporta seu equipo. Atacando Luceros. Yago, levántase Yago. ¡Golazo! Golazo de Yago Iglesias. Terceiro para él. Como nos gusta. Y ahí ven Roy poniendo potencia. Vaya a haber golpe franco. Hay que parar a Javier. Iba a decir que nos gusta moito cando se desdoblan, cando salen os extremos do seu sitio, collen unha primeira línea e se atreven a encarar Aparte os extremos, con ese salto que teñen desde 9, altísimo, aguantando, fixando o defensor, vendo o porteiro. Sí, os defensores, os que defenden en 3, en 2, en 3, que suelen ser máis corpulentos, pois é máis difícil aguantar no aire, non? Estas... Aí ven Jesús, Roy na penetración que vemos, o pase para Fabián, o gol de Fabián. Golazo de Fabián no ángulo superior do Pau Corto. Sí, señor, sí. Aí temos a repetición, como salta, como aguanta, como espera que baixe os brazos aí Javi. Cando xa Javi lle tiña todo o ángulo largo cuberto, con pés, desplazamiento. Afinou moi ben aí.
Loriga 15, Luceros 17. Vamos camino de minuto 9 de este segundo acto. Adrián Pérez entre 1 e 2 buscando balón cara ao extremo. Gol de Iñaki da Cuña. Vai haber 2 minutos para o defensor do Loriga. Bo lanzamento ahora con pouco ángulo de Iñaki, Bo gol do zurdo do Luceros B. E a exclusión neste caso para Iván Gil. Terceira exclusión do Loriga. Vemos aí a repetición aí indo na axuda. Cos pés dentro. Contacto co extremo. Pois mira, a pesar do contacto, Iñaki ainda foi capaz de localizar ese lanzamento, Pois atacando novamente, baleirando a súa portería o equipo de Zano. Roy dentro centro, entrenando eses desdobles dos extremos. Nico con Roy. Roy que cambia de ritmo. Jesús hoy, falta de entendimiento entre cruce e continuidade. Balón o lateral. Atacando xa Luceros, balón cara ao extremo. Iago superando a Iván, o gol de Iago. Lolo que vai a ter que pedir o tempo, vai a ter que paralo. Pois sí, ven o Luceros ahora repartindo. E aí temos efectivamente, como pide Lolo, o tempo morto. Imos a escoitar ao adestrador do Loriga. David, ¿cómo estás? ¡Eh! Va David al extremo, descansa Nico y va Fabián al lateral derecho, coges el central. En el extremo va Álvaro, pero mientras estemos todos, o sea, esperas tú. Cabeza arriba. El problema está que no acabamos las jugadas y no replegamos. Hay que replegar. En ataque, abrir el puto campo, abrirme el pivote, pasar el centro de gravedad, intentar sacar algo como hacen ellos. Quedan 20 minutos, levantamos cosas peores, pero las levantamos defendiendo. Si no defendemos, no levantamos nada. ¡Derriba! As verbas aí de Lolo de levantamos cousas peores, pero primeiro pasa todo por defender. Moi ben esas instruccións aí que sempre son psicotécnicas, non? Sempre hai que aludir o emocional. Claro, decirle aos chavales que, bueno, aparte de que ainda queda un mundo, ainda queda aquí máis de 20 minutos que vamos, o sea... Moitísimo tempo todavía por diante. Tamén lle preguntaba tamén aí a David Fernández que tal estaba. Debía ser un xogador que viña un pouco tocado, non? Mira, listo David aí, sabendo que había un xogador querendo xogar ao ratón e ao gato aí dende o extremo. Balón ao Pau, queda o balón a Iker. Ben saltado ahora polo extremo do Loriga, que ao seu pesar nesta ocasión tuvo puntería. Efectivamente, o balón que petou no Pau Largo. No Pau Largo de Javi. E nova opción de Luceros para tratar de ampliar esa distancia. Manu, Manu, gol de Manu Pérez. Sabemos que a Manu non se lle pode permitir ese 1 contra 1 con tanto espacio aí no centro. Moi desequilibrante. E bueno, e o Luceros que colla aí, creo que a máxima, si non me equivoco. 5 goles arriba en este momento. Gañando Luceros B. En el ataque Jesús, Polochan, recomponiéndose todo el equipo. Portería Baleira do Balonmán Loriga. Parroquia Morracense pedindo pasivo. Roy buscando o extremo, dende o extremo a parada novamente de Javi Fernández. Que sí, que por ese extremo pechou a Cancela, Javi que está enorme. Así yo digo público, él agradece aplaudindo tamén ao público. Moitísima xente que se desplazou aquí a Sangriña dun e de outro equipo. Que ven o pase de Iker cara a Adrián, 7 metros. Na acción do pivote do Luceros, aí vemos a acción. Como se queda solo, como recibe, se gira. Pero aí esa axuda forzando 7 metros Adrián.
Xa se dispón a liña de 7 metros Iago. Vai haber cambio no marco do equipo de Zano. Quen sale agora é Daniel Currás. Baixo Paus. Iago Iglesias, de primeiro amago e consigue o gol Iago. Novo gol para os do Morrazo. Sí, Iago, que bueno, creo que xa queda definido que é especialista de 7 metros, non? Totalmente. 15-21, máis 6 para Luceros B. Queda todavía moitísimo partido. Non vos movades do asento que ainda estamos aquí, Queda moitísimo, non hai nada escrito. Roy. Balón cara ao pivote que ven ese paramento de David. Sí, señor. E o liftado de David Fernández. Quen reparteu? Quen foi aquí o repartidor ahora? O carterista, o carteiro que foi Roy. Pues entregando mira. a paquetería a liña de 6 metros. Opción de Luceros, cambia defensa aí o equipo de Lolón. Iker poniendo a directa, parada de Iván, buscando xa ese pase sobre David, David en bote, David, gol de David. LeBron James do Beza. Sí, que non quiso arriesgar ahora nese pase, foi capaz de solventar el moi ben ese contraataque. Pero Iván, que eso, Iván que sigue empeñado en deixarnos sin espacio no casilleiro del. Iván Guillermo Tel, el colle, sí señor. Atacando Luceros. Adrián Pérez buscándose un para un, recibe Iker. Adrián nuevamente para Manu con distancia. Manu, ¡qué golazo de Manu! E que además como se orienta nese segundo paso da finta, se orienta xa a portería ganando espacio, xa non lle dá tempo o defensor a axudar. Golazo de Manu Pérez. Recordamos, recién convocado para la selección española de balonmán praia. Para ese torneo se ha disputado campeonato do mundo en Grecia. Que ben Jesús nesa finta. Saca un novo golpe franco, pedía algo máis. Pedía algo máis aí Jesús. Ahí vai. Balón en momento. Roy para Fabián. Fabián quiere buscar la penetración. Golpe franco, ben forzado por Iago. Nese amago aí vemos. Chega o balón o amago. Pide tempo aí Alberto para poñer paz entre Jesús e Adrián Pérez. Moi ben, hai que aplaudir. Eu aplaudo ya a Alberto tamén. Sí, señor, os árbitros teñen que ser así. Poñer paz. Sí, señor. E repartir deportividade. Entendemos tamén os piques en quente dos xogadores, pero grande Alberto. Non só son para determinar as accións do reglamento, sino tamén para este tipo de accións. Aportando tamén a súa veteranía Non marches, Alberto, non marches. Sí, quédate, a lástima que seguramente en Galicia seguimos disfrutándote, pero na Sobalsa non. Que ben, un para un de Alberto. Neste caso Alberto Alonso do Luceros B, sí, convertindo un novo gol. Un pouco desfragmentada ahora na defensa do Loriga, que deixando eses uns contra uns aí no centro, sabemos que o Luceros ten capacidade deses uns contra uns para batilos. Letal, Roy, balón cara ao extremo, non pode conseguir lanzar. Jesús, como sale aí Iago Fonseca por él, zápase, balón quere chegar ao extremo. Vai haber 2 minutos polo empurrón de Iago Fonseca. Non, pois mira, vai a ser Iker, Iker, sí, aí pues temos a repetición despois de zaparse. Mira, aí ese agarrón unha vez que solta o balón. Ese último puxonciño, sí. Sí, o empurrón de Iker. Pois segunda exclusión para él, Pois agora ten que poñer toda a carne no asador, ahora non poden andar con miramentos, sí, balón de Fabián, cara a David, que que ben ben xogado, cara a Expósito na línea de 6 e a parada de Javi. moi ben. A parada de Javi. Sí, señor, moi ben buscado aí polo extremo, ese pase corto aí ao pivote que estaba entre 1 e 2, non? Sí, sí, pase de listos, Pois sí, a verdade que sí, non é dos moi frecuentes.
Valeira portería ahora Balonmán Luceros para este ataque. Doble mixta, máis ben mixta sobre Manu Pérez, un avanzado moi profundo sobre o central, parada de Iván, que sigue ahí, sigue en el partido. David, balón cara Fabián, ¡para dónde Javi! ¡Para dónde Javi a cerraxería de Cangas! Ahí tenemos a repetición, mira cómo aguantó, cómo ya sacó a Man, qué escándalo de parada, ¿eh? Sí, señor. Ademais, eso, con premeditación e un poquinho de alevosía, Cerraxería Fernández, preguntade no Morrazo, en Cangas do Morrazo. 24 horas o servicio, Aí, tendo os máis e os menos, un e outro equipo, Choque de titáns aí, Intensidade, gladiadores na área. Aí vemos como chega Adrián, aí aplicando a grapa Óscar Couto. Sí, señor. A intensidade de un e de outro equipo que non vai a baixar en ningún momento, Recordamos que o premio é moi grande. Sí, no, desde logo, un ascenso, pois, parece pouco premio. E o saben, Sí. Saben e moito. Manu, no un para un, desequilibrando Alberto. O lanzamento, pero ahí está, mira. De portería, Iván. Gol de sí, Iván. Señor, Iván. Que temos que traer bolígrafos de dous colores. Un para notarlle de 4, Pois está de 4, Pois con unha notarlle as paradas, con outros goles, Cuidado. Parada de Iván e gol. Si decimos que Iván Guillermo Tell ten a ballesta preparada sempre, aquí está unha mostra. Aviso de pasivo xa para os Luceros nesta inferioridade. Recupera o xogador excluído. Manu coa pelota en bote, Manu levántase habilitando o balón cara a Rubén. E Iván que para, pero hai 7 metros. Pois sí, que non fan menos espectacular esa parada de Iván. Aí temos o pase de Manu, como se gira Rubén. Ese contacto así co corpo, sí. Esa chapa de pivote de básquet. Estaba Óscar un pouquiño defendendo dentro. Iago por enriba de Iván. O gol novamente de Iago Iglesias. Sexto gol para él. 18-24, sigue esa distancia de máis 6. Roy, potencia total. John Dere. Tractores Nodeza. Preguntade ya a Roy Sierra. Sí, señor. Tremenda potencia deste xogador, Pois sí, a verdade é que ademais con que violencia despois pode sacar o brazo ainda en caída, a verdade é que Adrián Pérez, o lanzamento, a parada novamente de Iván, o resiste que quere sacar Rubén Augusto, queda o balón novamente a Loriga. Quere correr, chega Roy con potencia, 1-2, vai no parar aí, sí. Novo ataque, Fabián. Atacando dende o extremo, David quería buscar novamente o pivote, pero ahora sí, estiveron atentos a defensa dos do Morrazo. Aí vai Manu, balón cara ao extremo, Iago, novo gol de Iago Iglesias, séptimo gol para él, 19-25. Tempo morto que solicita Lolo, vamos a escoitar o adestrador do Balonmán Loriga. Quedan 10 minutos, hay tiempo, vamos a hacer defensa individual, 3-3, hay que probar, nos están metiendo de todos los colores, bueno, vale, 3-3, con muchas ayudas, intentar provocar pasos, disuasiones o faltas en ataque, tenemos que tener la cabeza más fría en ataque, tíos, duran los ataques 20 segundos, vamos, joder, 10 minutos a morir. As verbas aí de Lolo, esa a estrategia da desesperación, non? Sí, vamos a ver, xa non é simplemente o marcador de faltan 10 minutos, hai tempo, senón son as sensacións no campo, non? Eu creo que le ven que o Luceros está superando con solvencia esos ataques posicionales de a defensa está superando ben a defensa do Loriga. Entón busca unha alternativa, un recurso, pois sí, unha heroica ou, bueno, pois, bueno,
eu creo que está ben planteado. Totalmente, ahora mesmo es a 10 minutos, queda moito tempo todavía, repetimos, xa o dicían os propios xogadores e o propio adestrado, queda moito tempo, isto pode dar a volta todavía. Roy, desdóblase Fabián, ven Jesús a recibir, con ese doble pivote, buscando cara fora, penetración de Jesús, gol de Jesús, 20-25. Niños y os cambios Pois, en 2-0, esa defensa 3-3 que pedía Lolo. Sí, a ver como lle resulta esta defensa, porque non é cuestión de que estos últimos 10 minutos estén defendendo 3-3, sino que ao mellor dúas chojadas que roubas balón ou provocas uns pasos, un mal pase, eso pode cambiar a tónica do partido, non? Ahí está, y casi consigue roubar ahí Jesús. Por eso se trata, é unha estrategia momentánea para Generar sobre todo errores. Exactamente. Alberto, lanzamiento. Golazo de Alberto Alonso, que está siendo determinante en esos goles en apoyo cuando está el equipo atascado. Es Roy. Vaya a ver 7 metros. Sin tiempo que perder, todo potencia. Roy Sierra. Piden que se pare, que se deteña o tempo. Está vendo xa ese cambio na porta do Luceros, quen sale a tratar de deter o penalti Eloy. Subían os colexiados. O lanzamento e o gol de Breixo. Dende a liña de 7 metros, distancia de 5, a parroquia de Zana aplaudindo seus. Animando, tratando de elevaros arriba. Queda tempo, todavía máis de 8 minutos e medio, un mundo. Adrián Pérez, en bote con Alberto. Adrián nuevamente, defendido por Roy, quien recibe Iago agora. Adrián Pérez nuevamente, a 1 para 1, lanzamento, vaise fora. Opción para Loriga para tratar de recurtar. Ahí ven Jesús. En bote, tratando de zafarse, tocó y ahí, tocó Adrián Bernárdez, que ven, mira cómo va a Roy. ¡Qué fantástico! Sí, pero van a dar el golpe franco a favor de Luceros, ven. Golpe franco y vemos a repetición pues sí, ellos. El encontronazo entre un y otro. Sí, Adrián aí no ímpetu de recuperar a bola, pois bueno, está ben que se enfríen un pouquiño aí os... Enfriar os ánimos, baixar un pouquiño a temperatura, a intensidade. É moito que en xogo, é certo, moitísimo. A distancia de 5 goles, quedan todavía máis de 8 minutos. Manu Pérez co pelota, Manu Pérez que vai buscar a 2 para 2, hacia fora, aí está, saleu Jesús, pudo ler ese pase, pero quedou o balón Alberto, balón cara Iago, o gol de Iago Iglesias dende o extremo. Pero como reparteu aí desde o chan, Roy, novo golpe franco, forzado aí por Roy, vai a poñer o balón en movimento, balón mal Loriga. Expósito poniendo balón en xogo. David, ese 2 para 2, balón para Roy, lanzamento. ¿Quién estaba ahí? Pues estaba otra vez Javier. O Cerraseiro do Cangas. Balón demasiado longo, ahí estuvo listo Iñaki da Cuña, saliendo 3 jugadores do Cangas a contra. Ben baixado, ben defendido por los jugadores de Loriga. Aquí todo el mundo te empresa, hasta sí, los dos Luceros que van engañando. Sí, pero... Mira, público pidiéndole rapaces, calma, que corran eles. Unha actitud que ten que ser innegociable. O marcador está como está, pero hai que ser pillos, hai que ser rápidos e hai que estar sempre atentos ao momento da xogada. Balón a Iñaki no extremo, o gol de Iñaki da Cuña. 21-28, distancia de 7 minutos, de 7 goles, menos de 7 minutos. O Loriga que non ten todo dito. Jesús escapa el balón, recibe Expósito en la línea de 6.
7 metros, ben defendido aí por Adrián, evitando de que se pudera xirar para conseguir un penalti. Sí, brecha ahora un pouco importante xa para Luceros. E xa, volvo a decir, non é o marcador en sí, sino as sensacións que estamos vendo no campo, 2 minutos e 2 minutos aí acaba con todo ese Pois, conflicto colexiado diplomáticamente, sí, hubo un pequeno aí. Ese- Non chegou a nada, pero sí fan ben os árbitros en calmar un pouquiño os ánimos para que isto non vaya increcendo, non? A Pois ver, aí a terceira exclusión hai- para Iker. ajá. Exclusión tamén para David, doble exclusión, unha para cada equipo. Pois sí, os árbitros estaban vendo tamén que en varias chojadas hubo así un poquinho de fricción, nada importante, pero bueno, para que eso non vaya máis, hai que tratar de cortar isto, moi ben aplicado ao meu parecer polos árbitros, Non hai que deixar nunca que chegue a sangre ao río. Pois aí vai, balón, novamente momento. Ahora é Nico que ocupa esa primeira liña. Jesús xogando cara ao seu extremo, que no balón un pouquiño baixo para poder acometer o lanzamento. Roy na potencia de penetración, gol de Roy Sierra, séptimo gol para él. Ese chojo pola espalda sin balón, que eficacia, non? E ben visto polo compañeiro para darlle ese pase picado. Boa asistencia e mellor remate de Roy. Igualdade na pista, 5 para 5, recordamos. Alberto coa pelota. Defensa avanzada sobre Adrián. Iago. Alberto pide en pasivo dende a grada. Adrián non para un. Ben defendido aí. Polo xogador Doloriga. Quería intercambiar camisetas. Sí, aquí Aí. está vendo sus máis e sus menos. Ah, Miguel Ángel o que pide o tempo morto, adestrador do Lucero, imos escoitalo. Voy a meter a Moro allá, y luego para mí que es el que hace el cambio de ataque defensa que hacía Iker. Mira, no ves, si hace lío. Adri, mira, os digo lo que vamos a hacer. A Iker lo echaron, no puede volver a entrar. Eres tú el que tienes que hacer el cambio de ataque defensa. Para, después, ahora te quedas fuera porque falta Iker. Tú vas para allá, lateral derecho, ataque y defensa. Escúchame, hay un gol por minuto. Cuando estemos todos, eres tú el que entra a defender. El cambio que hacía Iker. Ahora igual. Ahora te quedas fuera y entrar en tu sitio. ¿Qué vais a hacer? Vale, lo tenéis. Es un gol por minuto. Vamos igual. Moro. ¡Vamos! Pois quedan un pouquiño máis de 5 minutos e medio, a distancia é de 6 goles. Todavía remontable, Xulio. sí, bueno, non pola sensación, si polo tempo que falta, pero bueno, ahora Miguel aí chamou un pouquiño aos seus, pois, a tranquilidade, non? Darlle un pouquiño de tranquilidade aos seus xogadores. Bueno, creo que a intensidade vai a seguir hasta o final a pesar da diferencia que hai no marcador, o sea, eso debe ser así incluso, nadie ten que baixar los brazos aquí a estas alturas nin nestas competicións. Sigue sendo premio moi xugoso para un e para outro equipo. 5 para 5 na cancha. Siguen os decibelios de un e de outro equipo. Manu con Alberto con moito espacio, 1 para 1, gol de Alberto que cando se queda con ese espacio está sendo letal. Sí, ten moi ben controlados os uns contra uns, e ten moitos recursos, pode salir de encinta, e agora mira, botouse ese cambio de dirección que fixo aí en salto, cuidado. Balón de Roy a liña de 6, e a parada de Javi Fernández. Pues mira, Berto, si vemos que ademais de que o teu equipo está superando un pouquiño en ataque a defensa contraria, e despois axudas con estas paradas, cuidado, aí xa... Pois atacando, recuperou o xogador excluído Luceros. E con moito espacio aí Alberto estáse forrando,
Está se forrando, está siendo determinante en estos ataques. Alberto. Aquí está disfrutando a parroquia canguesa. 2 xogos do seu equipo, do resultado, e vemos como votan, como aplauden os sonidos de decibelios que sube aí esa marea azul. Sí, señor, o que ten que facer, ademais mira que grande aí tamén Iván, alentando tamén aos seus seguidores na grada que estaban un pouco... Roy nese 1 contra 2, consigue un novo 7 metros, pero estaba aí Javi outra vez poñendo a guinda. Pues sí, Javi, que nunca lle suficiente. Que sigue aportando, sigue aportando. Vai cara a liña de 7 metros Breixo. Baixo Pau Seloi. Ha subido colexiado, directo a parada de Eloy, reseite para Breixo. Toca segunda Eloy, que se lamenta ahí. Pero que ven ahí Eloy. Fantástica actuación do porteiro. Ainda así entrou o gol de Breixo Pereira. 4 minutos, 3 minutos para chegar ao final. A distancia de 7. Xa cariña cos dedos o Luceros ese pasaporte para a primeira autonómica e o gol. Agora o gol, novo gol, David Pousada aportando tamén o seu gran. Xa ten conseguido Luceros. Roy dicindo, bueno, eu ainda non din a última palabra. Javi dicindo, bueno, a ver. Sigo sumando goles. Javi, estou aquí para eso, di Javi, non vou a mirar resultado nin tempo que falte, estou aquí para eso. E que ben está aplicando. Fantástico, xogador o porteiro do Luceros, aí vai o balón cara Iñaki, topou co lateral da rede. Innovación do Loriga. Ben Roy en bote, Roy lanzamento, superou esta vez sí a Javi. Sí, señor. Pero con esa potencia que ten Roy, cuidado, Recordade, se necesitades un tractor, preguntade no Deza por Roy Sierra, o John Dere do Deza. Vai anotando. Aí está, novo gol. Gol de Iago, novo gol do Luceros. E aquí ven Javi, balón para Fabián e outra parada do Cerraxeiro de Cangas. Pois sí, eu quero unha franquicia. Dese Cerrajeiro, Sí, totalmente. Está garantizado aí. 24 horas o servicio do Luceros e do Balonmán Cangas. Aí vai Nico querendo percutir, golpe franco, siguen caendo os segundos, 1 minuto, 4 segundos para chegar ao final. Que maravilla de final vivimos, Xulio. Sí, é unha pena desde o meu punto de vista que o marcador Javi sigue sumando. Javi sigue o seu, Javi sigue o seu, ahora xa nin a contrarrosca, topa portería. Que grande se fixo o porteiro do Luceros. Sí, vamos, un grande aplauso tamén, os parabéns todos aos do Loriga. Mira, último minuto, a parroquia dun e do outro equipo, a Sangriña en pé, aplaudindo a Javi, aplaudindo ao resto de xogadores. Isto é deportividade, isto é balonmán. Como ten que ser, eso non pode faltar nunca. O que decía eu que é unha pena que o marcador insiste de novo, recolle o seu rechace, neste caso Rodrigo. Sí, recriminaba ya aí o Loriga que xa estaban todos parados, en total relaxación, esperando a que chegue o final do partido. Pois o que eu que decía era que, bueno, é unha pena que o marcador o sea, non é unha pena que se rompera tan rápido, que non chegara ao último minuto máis igualado, non? É que non pensemos que a diferencia do marcador foi a mesma que no campo, para nada, que o Loriga estuvo sempre aí, en momentos por riba, o sea que... Mira na imaxe a piña de todos os xogadores indo por Javi, sabedores de que, vamos, levantou o muro, puso cerroxo e foi importantísimo para a victoria do Luceros B, Desde logo que sí, están reconocendo, Manu reconocendo ya aí tamén ese seu traballo, pero isto é un choco de equipo,
Cuidado. Sí. Hai que defender ben para que despois o porteiro poida facer o seu traballo tamén, Si un o fai ben é gracias aos demais compañeiros, o sea que eso é incuestionable. Ahora tamén hai que aplaudir as accións individuales que non pasa nada. Bueno, pois nada, darlle a enhoraboa totalmente a Luceros por ese conseguido ascenso a primeira división autonómica. Pois aplaudir ao Lóriga por decirlle que neste caso tocoulle aprender, como decimos moitas veces, que para o ano hai máis, Que os sigan poñendo toda a carne no asador para volver, claro que sí, a ano que ven hai máis. Que sigan facendo a escuela do balonmano que tanto nos gusta, expandindo máis este deporte. Aí está os xogadores de Luceros celebrando esa victoria. Os xogadores de Loriga aplaudindo a súa parroquia. Como disfrutan, que gusto, como mola ver que se disfruta do balonmán, tanto si se gaña como si se aprende, Por suposto, que ese é o lema, o sea, uns ganan e outros teñen que aprender. A próxima temporada se poden volver a ver aquí, isto é unha experiencia que nada máis suma. Entón, eso é o que hai que aproveitar. O sea, que nadie se sinta derrotado, ni que nadie se sinta mal. Mira, e o Luceros, que chegaba de quinto, consigue ser subcampeón desta segunda autonómica. Para reforzar o benestar deste formato, non? Sí, que aquí as segundas oportunidades son recompensadas, aí está. A parroquia canguesa berrando, cantando co seu equipo. Gozando da victoria do momento, claro que sí. Sí, ademais Cangas que non están acostumbrados ao dito, a disfrutar na victoria e no aprendizaje, o sea, pois cando toca ganar, pois bueno, pois disfruta un pouquiño mellor, pero afición incondicional e sobre todo está aí o disfrute, Berto, vamos. O pasalo ben en todos os aspectos, sempre. A afección, xogadores, corpo técnico, cada clube. O formato está montado para iso precisamente, Xa están por aquí os mecos que viñeron tamén, non participaron nesta Final Four, pero viñeron a recoller o merecido premio, non? Sí, o seu premio de campeóns, aí está o balonmán Loriga. Recoñecido o esforzo do balonmán Loriga polos seus rivales, pola súa parroquia. Aí está a deportividade de uns e de outros. No centro da pista ahora o Luceros, que vai a ser quen vai a premiar tamén a súa parroquia e están disfrutando dese merecida victoria. Sí, señor, eso, deportividade, todas as aficións aplaudindo o esfuerzo e o espectáculo que nos deron, o ben que nos lo fixeron pasar. Sí, lástima do que dicías ti, Xulio, que se rompera o partido quizáis un pouquiño antes do que quixéramos todos, Sí, é máis no marcador que no chojo en sí. Bueno, pois por detalles, as porterías inconmensurables para os dous lados. Pois nada, definiuse un pouco máis polo aserto do Luceros que non por outra cousa. O sea que o partido foi totalmente disputado, estuvo moi ben. Moi ben, efectivamente disfrutando de espectáculo e repito, acertadísimo formato adoptado pola Federación Galega para levar adiante estas finales, estas competicións en todas as categorías, porque recordemos que estáse disputando este formato desde os infantiles hasta arriba en todas as categorías, na parte masculina, na parte femenina. Para min, repito, e non me canso de dicilo en cada retransmisión, un acerto en todos os sentidos. Non hai máis que ver como os rapaciños, sobre todo os máis xóvenes, os máis pequenos, como viven este tipo de convivencias, estos 2 días que están disfrutando, compartindo. A ver, o deporte está ben, sí, competimos para ganar, pero, a ver, esto métese na sangre, Berto. Mira, aí xa temos tamén os xogadores mecos, os campións desta segunda autonómica. O balonmán Rasoeiro xa na pista, preparándose todo o atrezo para a entrega de premios. E xa temos aí a María con un secuestrado, con Adrián. Dalla enhoraboa a Adrián, que desde moi pequeniño xa coñezo, que tamén estuvo adestrando ali en Cangas. Pois sí, estou aquí a pé de pista con Adri. Adri, dime Alberto que che dé a enhoraboa da súa parte, que xa te coñece dende ben pequeniño. Sí,
sí, coñezo moi ben. Sabe, dende que iniciei na miña andadura no balonmán, foi un dos meus primeiros entrenadores, junto con Mauro. É un placer, mira Alberto que conseguimos. Mira Alberto que conseguimos. Sodes de primeira, Adri. Sí, é un largo traballo con todos estes rapaces. É un placer, de verdade, é un placer. Esta xente é increíble, de verdade. É increíble. Moitas grazas. Vai celebrar con eles, anda. Sufridor aí, Sí, hasta me emociono. A mí gustame moito este tipo de xogadores tan temperamentales que se emocionan, porque eso é todo para repartir. Aparte que Adri é un rapaz que non é que deu 100%, dao 300% en cada partido, pero xa desde pequeniño era así, Pues mira, pues canto me alegro por él e por os seus compañeiros, porque eso, di moito esa emoción que ten ahora. Sí, o vivilo Adri é un rapaz que, bueno, o ano pasado deixou de xogar por temas de estudios, volveu ahora outra vez retomando pois nese Luceros B que se montou novo, a colaborar, novo. sí, que é un Recordamos que é un equipo Luceros B novo, clubes saben montado de antes, pero montáronse na segunda autonómica para montarse. De feito, Adri foi o que estivo xoves no programa comigo, con Nacho, e a verdade que bueno, que o positivismo que nos amosou a todos viuse hoxe na pista, o sea, non se rendiu en ningún momento, a atitude foi de 10, a verdade que pois que un xogador que xa parecía que eran palabras e ao final demostrounas aquí, pois deixou unos feitos para a historia do balonmán galego con este ascenso do Luceros a máxima categoría galega. Pois sí, esa primeira autonómica, dicíamos onte, María, que esta segunda autonómica é a categoría máis baixa, pero que non está reñida coa calidade ni moito menos, Para nada, eu creo que fai anos xa que non temos unha segunda autonómica así. De verdade que foi unha Final Four increíble, que vos vou dicir a vos que puideches poñerlle voz a isto, pero facía moitísimo tempo que non había tanto nivel, tanta igualdade, e os equipos que están hoxe aquí no pabellón da Sangriña na Guardia non teñen nada que desmerecer os da primeira autonómica galega. Calquera deles podía estar na outra Final Four, quizáis. Pois sí, totalmente. Pois aí temos aos equipos preparadiños para recibir cada un o seu premio, o seu agasallo, disfrutar do aplauso e do ambiente daqui da Sangriña, neste pabellón que rezuma, como dicíamos, e como dicimos sempre, rezuma balonmán polos 4 costados. Ao mellor non me entenden, eu dixo resuma, pero con non de resumir. Con seta de zapato, vale? Non de resumir, cuidado, non estamos resumindo nada. No. Pues sí, nada que decir os que son un pouco aficionados ao balonmán, que aquí a Sangriña, eso, bota sobre todo na élite, pois balonmán femenino, pero ahora eso, picaron os masculinos, están formando un equipo que xa estuveron na Final Four. Así que están aquí para seguir. Isto foi a presentación nada máis. Aquí a Sangriña, vamos, xa podedes preguntar por España adiante ou por Europa adiante incluso. Que coñeces da Guardia? A langosta? No. A seguinte resposta, que le era outra? O balonmán. Pois iso é. Pois sí, do cal nos alegramos, que se siga expandindo o deporte que nos gusta e que siga, pois eso, sacando rapaces, porque, bueno, esto despois nos vai a levar a ver a veciños na tele, en equipos, pois eso, en seleccións e demais, como... E despois incluso nos sentimos orgullosos. Sí, sentímonos como nosos, cando vai un rapaz galego a selección española, es que parece que hasta o sintes como teu, non? Sí, por suposto, eso non debe faltar. Tío, hostia, vai David Iglesias ahora a selección, sentímolo como noso, vale. Son de Bueu, xa o sabedes, pero sí, sentímolo como noso. O resto dos afeccionados tamén, Non solo nos, Xulio e mais eu, claro, que pasaron tamén polas nosas mans, que disfrutamos del desde moi pequeniño, sino porque ao final o sentimento de dicir o balonmán galego está funcionando. Que sí, o mismo nos pasa pues, cando salen xogadores de outros equipos, non se hai envidia sana en todo caso, bueno, tratar de seguir traballando ben para poder seguir sacando chavales.
Pois eu para min esa é a máxima de, bueno, colaborar, miña humilde colaboración con este deporte, vamos. O traballo está se vendo en moitos clubes, cada vez máis clubes galegos aportando as seleccións, non só absolutas, sino a selección junior. Ahora mismo hai 2 convocados do balonmán Cisne na selección junior, na selección promesas ocurrindo 3/4 do mismo, aportando tamén balonmán Porriño, balonmán Guardés a esas seleccións. Pois vamos xa a comenzar con esa entrega de trofeos desta Final Four. Boas tardes a todas e a todos. Definitivamente moitas grazas por acompañarnos esta fin de semana na celebración da Final Four da segunda autonómica masculina aquí na Guarda. Un dos sitios onde se vive o balonmán con máis paixón, emoción e sentimento. Durante toda a tempada foi unha segunda autonómica moi rifada e iso volveu verse nesta Final Four, na que os equipos nos ofreceron partidos moi axustados e loitados ao final. Por eso, moitas grazas a todos. E antes de comentar coa entrega de trofeos, a Federación Galega de Balonmán quere dar as grazas ao Guardés polo seu traballo na organización do evento e a todos vos, familias, amigos, xente do balonmán gallego, por acompañarnos. Moitas gracias, por favor, e un forte aplauso para a dirección do Mecalia Atlético Guardés pola organización do evento. Antes tamén sabe chegar o momento da entrega de trofeos, pero antes queremos ter un recoñecemento especial pos árbitros da Final Four. Non é doado ser árbitro e fixeron bastante ben. Un aplauso, por favor, pos árbitros que han participado nesta Final Four. Imos comenzar ca entrega de trofeos tanto por os equipos participantes nesta Final Four como para os campións da segunda autonómica galega. Primeiro que vamos a facer é entregar o premio o MVP da Final Four da fase de ascenso a primeira autonómica. O trofeo vai ser entregado por Fernando Conde, directivo da Federación Galega de Balonmán. MVP do torneo, Javi Fernández, porteiro do balonmán Luceros. Forte o aplauso. Cuarto clasificado. Trofeo será entregado por Fernando Mosquera, vicepresidente da Federación Galega de Balonmán. Trofeo, damos un forte aplauso, Sanxenxo Balonmán. Fuerte o aplauso. Seguimos. Terceiro clasificado. Trofeo que será entregado por don Juan Rodríguez, presidente de honra do Mecalia Atlético Guardés. Terceiro clasificado da Final Four, Mecalia Atlético Guardés.
Forte o aplauso aos xogadores e o corpo técnico do Mecalia Atlético Guardés. Segundo clasificado para a entrega do trofeo Elena Esteves, directiva da Federación Galega de Balonmán. Segundo clasificado Proquideza Balonmán Lóriga. Forte o aplauso aos xogadores tamén e o corpo técnico do Proquideza Balonmán Lóriga. E chegou o momento de entregar o trofeo o primeiro clasificado. Para a entrega do trofeo o presidente do Mecalia Guardés, Jesús López. E recibimos, como non pode ser de outra maneira, cunha forte ovación, primeiro clasificado Balonmán Lucero. Fai entrega do trofeo o presidente do Mecalia Atlético Guardés, Jesús López. Forte o aplauso o campeón da Final Four, Balonmán Lucero, xogadores e corpo técnico.
o momento tamén de entregar o trofeo o campeón da segunda autonómica masculina. Fará entrega do trofeo o presidente da Federación Galega de Balonmán, señor Bruno López. E recibimos xa tamén cunha forte ovación campeón de segunda autonómica masculina, Calmear Rasoeiro Balonmán. Forte o aplauso para o campeón, xogadores, corpo técnico, Calmear Rasoeiro Balonmán. Para rematar, solo queda no nome da dirección do Mecalia Atlético Guardés. Queren dar as grazas á Federación Galega de Balonmán, queren dar as gracias aos equipos participantes, Sanxenxo, Mecalia Guardés, Proquideza Lóriga Balonmán, Balonmán Luceros. Grazas ás aficións que vos acercastes á Guarda, todo saliu como esperado. Un fin de semana de bo balonmán e gracias, como no, tamén a este equipo maravilloso que temos aquí, que forma o canal YouTube da Federación, que a retransmisión dos partidos. Pido de verdad un forte aplauso. Non é fácil traballar aquí arriba, pero son uns auténticos profesionais. Forte o aplauso, por favor, para toda a organización do evento. E agora, xa que están todos aí para a foto final, a final foto. Forte o aplauso e que viva o balonmán.
Pois despois desta entrega de trofeos fantástica, que maravilla, ahora estamos escoitando as dúas afeccións, todo o pabellón cantando aquí a Rianxeira. Que bonito o balonmán, que bonito, fantástico. Temos aí a María xa esperando para secuestrar algún dos campións, que María vai a costar, vai a costar porque foto por aquí, trofeo por alá, vai a costar. Calquera os interrumpe, non? Que... Sí, teñen a festa aí, festa privada e vai a ser complicado. Pois sí, bueno, todo que non sexa complicado agora, seguro que o temos os xoves en exclusiva por de volta e media, así que invito vos a todos a estar ás 9:30 na canle de YouTube da Federación Galega de Balonmán comigo e con Nacho, e bueno, contaremos pois moitas novidades aparte do que acabamos de vivir aquí no pabellón da Sangriña en A Guarda. Pois sí, recordade todos os xoves ese programa fantástico que nos brindan Nacho e María de volta e media, toda a actualidade do balonmán de Galicia. Pois nunha horiña, comprimido como se pode, porque nunha hora non sei como facedes, María? Agora o facemos máis curto, pero antes igual chegábamos ás 2 horas. Eu acórdome con Veselin Bujovic que estivemos máis de 2 horas, o sea, con Ivano tamén un montón. Pero bueno, hai xente como, a ver, hai lendas que requieren moito tempo, cuidado. Exacto. Pois nada, imos despedir a retransmisión do partido da final, da entrega de trofeos. Deixamos pois con esta bonitísima imaxe dos xogadores do Luceros celebrando o ascenso á máxima categoría do balonmán galego. Nos vémonos pois o xoves, como dicía, balomaneiros e balomaneiras, non vos perdades toda a actualidade do balonmán galego nas redes sociais da Federación Galega de Balonmán e vémonos polos pabillóns. Boas noites.